Primavera de celebracións na comarca, as reservas para comuñóns, bautizos ou aniversarios increméntanse con respecto ao pasado ano nalgúns establecementos do Barbanza. Maio foi un mes con moito movimento no sector da restauración. As comuñóns levaron a que moitas familias pensaran no restaurante da Cascada para festexar, por isto rexistrouse e rexístrase un elevado número de reservas. Ao longo de maio, finales de abril, primeira quincena de maio, sí que foi cando a xente que xa viñera a primeiros de ano a pedir os orzamentos, veu a formalizar as reservas. Estamos en números prácticamente, bueno, un pouquiño por riba dos números do ano pasado, 2024, en canto se refire a reservas de celebración de banquetes, de comunións, bautizos, bueno, bodas pequeniñas. E apunta que no referente ao aloxamento no camping e campamentos tamén se está a superar as cifras do pasado 2024, xa que non é insólito que nalgúnas celebracións, como os aniversarios, conten con reservas no camping. Nos piden a posibilidade de aloxamento porque despois un día de festa, un sábado, tal, pois non lles apetece moito coller o coche polo tema de que, bueno, pois ao mellor tomas dúas cerveciñas ou tal, para evitar pois posibles problemas de, bueno, ou coller os seus vehículos. No que vai de ano está a mudar o tipo de celebracións que se acollen no restaurante A Cascada con respecto a aniversarios e a festas de adultos. Non veñen tanto a pedir presupostos para cumpleanos de sentarse e comer de plato, senón máis ben de pé, tipo cóctel, tipo aperitivo, pois con música en directo de grupos ou con DJ, con animación de música. Está funcionando millor que as típicas ceas, sabes, de amigos, para vir a celebrar un cumpleanos ou unha despedida ou o que sexa, pois prefiren o formato máis de picoteo, máis informal, máis de pé, entón, bueno, poden destinar un pouquiño máis de presupuesto, restanlle un pouquiño o que é a comida, o presupuesto, e sumanlle un pouquiño máis o que é a bebida, pois con viños millores ou con a barra libre, por 35, 40, 50 euros, pois contrata este tipo de celebracións en ese formato. Sen embargo, noutras citas como as comuñóns, séguese a manter o formato habitual. Menú de rapaces, menú de adultos, animación e xogos para os rapaces, pois mira, podoche contar desde a piscina, o tren infantil que anda por dentro do camping, camas elásticas, festa da espuma, posibilidade de contratar paseos a cabalo, bueno, a ver, aquí dentro deste entorno que temos natural, que casi é como se fora un bosque privado, pois temos infinidade de posibilidades de ocio ao aire libre, que é o que quere a xente, pois chegados pois os días de primavera e verán. A variedade dos menús, pensados para todos os gustos e petos, é un dos seus selos distintivos, aínda que nos últimos anos os prezos incrementaronse pola inflación. O pé dun 30% de incremento no precio dos menús, e iso prácticamente sin aumentar o noso marxen comercial, é dicir, iso foi pois incremento do coste de materia prima, de persoal e de todo puro e duro. É dicir, a inflación pois fixo mella nos bolsillos do ciudadano e nós, por moito que, a ver, somos un negocio, somos profesionais, me refiero, que non compramos pois na cadena de alimentación como un ciudadano da pé, pero os costes repercutíronse e subiron prácticamente igual que un cidadano normal. O que antes comprábamos a 1 euro, estámoslo comprando pois, a 1,30 €, 1,40 €. O que antes comprábamos a 10 euros, pois, estámoslo comprando a 13, 14 euros. E todo eso, pois, lóxicamente, tense que ver repercutido no precio final. Aínda así nota que a xente fai ese esforzo para poder desfrutar dun día diferente coa familia e cos amigos.